É a festa dos veciños da provincia. Celebrouse, como en anos anteriores, no recinto do Pazo de Feiras e Congresos da man da Federación de Asociacións de Veciños que preside Jesús Vázquez. En total, 2.500 persoas que non se quixeron perder o xantar de confraternidade co que se amosa a boa saúde do movemento veciñal. Unha xornada na que se sumaron 19 institucións e personalidades os homenaxeados ca UV de veciños. Entre eles, o Corpo Nacional de Policía, unha distinción moi valorada polo comisario xefe por vir daqueles polos que traballan. Un cuerpo como el nuestro, ¿verdad?, que está acostumbrado a recibir medallas, distinciones por el trabajo ordinario del día a día, encontrarse con una distinción nada más y de nada menos que de aquellos a los que tenemos que prestar seguridad es un honor que no nos merecemos y que desde luego solo podemos pagar trabajando con más intensidad, con más cariño, con más empeño, con más dedicación en el futuro para hacernos acreedores de esta distinción maravillosa. Os veciños tamén quixeron homenaxear a outra institución como a Cruz Vermella, a través do seu presidente en Lugo, quen dixo recibilo con moito orgullo. Me pareció un día maravilloso el estar toda la zona rural aquí con nosotros, me parece vamos, algo increíble. Hay que agradecer a Jesús y a toda su gente y a todos los presidentes de las asociaciones que desde logo son os únicos que poden hacer algo. Entre os distinguidos ca UV de veciños tamén o concelleiro de Deportes de Lugo e o ex subdelegado do Goberno. Que eu entendo que é un recoñecemento entregado á miña persona, pero que é para todo o colectivo que traballa na área de deportes, que realmente é un área que require de moito traballo, non só pola semana, sino sobre todo os fins de semana, e así entendo este recoñecemento para todo o equipo que está detrás do concelleiro e que son os que fan posible que semana a semana pois todo transcurra máis ou menos dentro da normalidade. Creo que teño que estar enormemente satisfeito de, unha vez deixadas todas as responsabilidades nas circunstancias que además as deixei, encontrarme con que o número de amigos non disminuiu, senón que aumentou, e que o reconocemento dos veciños é cada vez maior. Por lo tanto, moitísima satisfacción personal e eterno agradecemento a esta xente que tanto me cuida e que tanto me quere. Durante a xornada tamén se promocionaron produtos de calidade da provincia ca entrega de cestas cedidas pola Deputación a 7 asociacións con máis membros presentes ese día.